O Partido Popular está a impulsar unha nova lei para manternos caladas. Baixo o argumento de preservar a seguridade, o goberno pretende castigar a mobilización social pola vía administrativa e económica, fora da vía xudicial. O abuso do poder policial contra a mocidade galega estase a converter nunha dinámica continua dentro da estrategia do goberno de Rajoy, e que, xunto coa represión económica, pretende amedrentarnos e que non saiamos á rúa na defensa dos nosos dereitos. Algúnas das actuacións que serán condenadas como infraccións moi graves, con multas de entre 30.000 e 600.000 euros, son a grabación e difusión de imaxes de axentes de seguridade, impedindo así probar o exercicio da violencia. Os escrachos, a irrupción e protesta en acontecementos deportivos, religiosos ou de calquera outra índole. Nosotros hemos trabajado a lo largo de estos primeros meses. Derrama ahora su sangre en defensa de la civilización. El mundo. O abuso de poder e a criminalización que o PP exerce sobre nós serán a nova legalidade vixente. Os dereitos fundamentais e a liberdade de asociación e expresión non existen pro PP. A súa legislación é o cárcere dos povos. Rebélate, organízate, falles frente.